Emprego é unha palabra que soa nos nosos oídos unha e outra vez nos últimos tempos pola súa necesidade e pola súa demanda. Emprego é o pan de cada día de moitas familias, de moitos mozos e mozas, de moitos estudiantes e moitas estudiantes e tamén de moitas mulleres. O emprego é a esperanza, é un mañá que queremos que chegue pronto e por iso todo o esforzo que se faga para conseguilo será pouco. Agora máis que nunca, os cidadáns e cidadás merecen que alguén se comprometa con eles. Merécense un proxecto de futuro que arrinque coa ilusión onde haxe oportunidades para todos e para todas. Merécense o emprego que sempre soñaron ter. Comprometémonos dende o Concello a conseguir un plan de emprego municipal a 2 anos, 2012-2013, para crear 2.500 postos de traballo que contribuían a paliar as graves consecuencias desta crise. Irá destinado ás familias onde ningún membro teña traballo, tamén ás persoas que pertenzan a un colectivo en concreto ou que estean nunha situación especial, como os cidadáns e as cidadás que levan desempregados xa moito tempo. Este plan contará coa aprobación das organizacións sociais e da valoración do Consello Económico e Social. Comprometémonos a impulsar as dotacións do chan industrial para Vigo, como os polígonos de Matamá Valadares, Liñeiriños ou a área logística do aeroporto, para xerar postos de traballo de calidade a medio e longo prazo. Apostaremos polo comercio, o turismo e todos os recursos que teñamos a noso alcance para xerar o emprego que merece cada veciño e veciña desta cidade. Axuntaremos todos os esforzos posibles para facelo realidade. En Vigo hai futuro, en Galiza hai alternativa.